Novos proxectos empresariais verán a luz en Lugo coa segunda edición do programa Inicia Coworking do Concello. Un proxecto dos que temos dentro do programa, todo de empregabilidade do Concello de Lugo. Antes mesmo presentábamos os nosos orzamentos, os cales dedicamos 3 millóns de euros a emprego, a todas as políticas de empregabilidade, a pesar de non ter as competencias, porque sí que é un tema que nos preocupa e nos ocupa. Con Lucía Pérez como mestra de cerimonias, os emprendedores demostraron no mil que teñen moitas e boas ideas. Réplicas para que los investigadores puedan manipularlas sin riesgo a romperlas y a desgastarlas. É un grupo de 3 empresas, Creator Drone para drones profesionais, AgricoDrones, que son solucións de agrícolas con drones, e Sport Drone, que sería máis centrado en deportes de risco e deportes en xeral, grabacións con drones. Estou pretendendo lanzar unha nova línea de traballo pensada en persoas con intolerancias alimentarias ou calquera outro tema de saúde, personas maiores con esas necesidades especiales debido a súa edade, cousas dese tipo. Diseñar capas, bolsos de festa, complementos, máis adiante incluso trataría o tema de fajís e incluso algún deles vinculado á cultura galega. Hai unha capa que está inspirada no dengue galego do traxe rexional e que creo que va, pode dar moito xogo. E tamén demostraron o seu entusiasmo. A experiencia é para vivila, non é para, non é fácil, naide pode pretender que emprenderse a sinxelo, pero vale a pena. Moi contenta e, de feito, pois estou descubrindo unha vocación, co cual, bueno, vese que nunca é tarde para descubrir unha vocación, sí, moi satisfeita. Me parece unha boa oportunidade para darle valor ao patrimonio de Lugo. É un mercado emerxente, totalmente. Ahora hai moitísimas aplicacións, xa non só no tema de grabacións, sino tamén no que sería agricultura de precisión, para buscar plagas, para eliminalas. O programa apoiado pola Unión Europea dá axuda a 22 emprendedores. Durante 5 meses le estamos dando unha formación a través de talleres e a través de asesoramientos individualizados, a través de asesoramientos que van a ajustarse a lo que necesita cada uno de los proyectos. Con esto queremos llevar de la mano a un emprendedor desde su idea de negocio hasta la puesta en el mercado y ayudarle a que dé esos primeros pasos. Para nos é moi importante que o Fondo Social Europeo tamén esteña en Lugo para invertir nos nosos emprendedores e que despois todo este capital humano que se nos colaboramos a súa formación, a súa aprendizaxe, pois que se poida quedar na nosa cidade. Case a metade deles xa comezaron a facturar.